Neste vídeo tutorial vamos a presentar a barra de ferramentas flotante do Smart. A barra de ferramentas flotante do Smart está situada xeralmente no noso escritorio á esquerda do mesmo e para habilitarla solamente debemos de premer sobre a mesma. Aquí podemos visualizar de unha forma rápida unha serie de ferramentas, algunhas das máis utilizadas xeralmente cando estamos traballando coa pizarra digital. A primeira delas é o apuntador, o sinalador, o punteiro, e basicamente actúa como un punteiro sobre a nosa pizarra. A continuación temos unha serie de ferramentas de pintura, como son a pluma e o marcador. A continuación o borrador, que nos permitirá eliminar ou borrar esas marcas de pintura ou de marcador. A continuación a ferramenta de liñas e de formas. A continuación a ferramenta de clic do botón dereito do rato. Simplemente indicar, obviamente, que cando nos estamos interactuando sobre a pantalla estamos simulando calquera actuación que realizaríamos co botón esquerdo do noso rato. Si queremos en algún momento dado pasar a actuar co botón dereito do noso rato, debemos de cambiar, invertir, pasar de botón esquerdo a botón dereito. Esta ferramenta é o que nos lo permite. Si prememos sobre esta ferramenta, veremos que ahora o botón dereito deste rato, desta imaxe, vai a pasar a un tono verde, e se non indica que a próxima vez que piquemos sobre a pantalla o que sucederá é que actuaremos como se veremos accionado o botón dereito do noso rato, do rato que estuveremos traballando directamente sobre o ordenador. Para deshabilitalo simplemente debemos de volver a accionalo para seguir traballando como se estuéramos accionando o botón esquerdo do rato. A continuación temos a barra de teclado en pantalla, un teclado que, xa coñecimos na anterior sesión, nos permite introducir texto e números sobre as aplicacións que estemos executando no noso escritorio. É configurable, podemos basicamente seleccionar un teclado clásico, sin selo, solamente con mayúsculas ou solamente numérico, e ademais, permítenos unha configuración, ainda que moi básica, permítemos configurar si queremos que teñamos son ou non cada vez que prememos alguna das teclas ou o número de teclas que queremos visualizar no noso teclado clásico. A continuación temos a ferramenta Notebook, simplemente vamos a ver visualmente, posto que será o obxecto dun vídeo tutorial que veña a indicar as características básicas desta ferramenta nunha próxima sesión. A ferramenta Notebook o que nos falla basicamente é abrir o Smart Notebook, unha especie de área de traballo onde poderemos ir personalizando, creando ou modificando aquelas presentacións, aquelas actividades que temos para as nosas clases e poder facelas desa forma un poquinho máis atractivas, máis idóneas. Xa vos digo, será o obxecto dun vídeo tutorial aparte. Finalmente temos a ferramenta desfacer e a ferramenta de configuración desta barra de ferramentas. Analizamos un pouco máis polo miúdo algunhas das ferramentas desta barra de ferramentas flotante. Si accionamos a pluma da barra de ferramentas, o que vamos a accionar, a lanzar o que se coñece como a capa de tinta da nosa barra de ferramentas da pluma. Esa capa de tinta vai se superpoñer de forma transparente sobre o noso escritorio e que nos vai a permitir, poder de alguna forma realizar escritura, escribir, marcar, etcétera, diferentes elementos dese escritorio, sobre ese escritorio. Podemos ademais seleccionar o color que queremos escribir e estos colores, así como o estilo e o grosor de liñas, son completamente configurables. Simplemente premendo no botón de configuración podremos configurar o color, o grosor e o estilo. A continuación, o ferramenta marcador realiza basicamente as mesmas características, o que nos permite ir marcando determinadas áreas da nosa zona de traballo, e a ferramenta borrador nos vai a permitir basicamente ir eliminando ou ir borrando selectivamente, ben sean elementos concretos ou de forma completa, os últimos trazos que creamos ou que acabamos de pintar sobre a nosa pantalla. A continuación temos a ferramenta de liñas. A ferramenta de liñas nos permite dibuixar liñas na nosa pantalla
algunas en forma de flecha, otras, es decir, con diferentes estilos, con diferentes colores, con diferentes grosores, y esta ferramenta obviamente también es configurable simplemente premendo no botón de configuración. Animamos a que, bueno, a que vaya experimentando un poquinho para coñecer en profundidade esta ferramenta. En ese momento nos queda un poquinho por ver a ferramenta de formas. A ferramenta de formas que nos permite xerar, crear formas na nosa pantalla, ir, bueno, básicamente pode ser moi útil, sobre todo cando queramos chamar a atención sobre partes concretas ou interactuar sobre alguna das aplicacións que estemos traballando. Para pechar a capa de tinta solamente debemos de premer na aspa que está situada na esquina superior, como acabamos de ver. A modo de remate, para rematar, simplemente indicarvos que o que estemos facendo nese momento sobre a capa de tinta podemos guardalo se consideramos que pode ser útil para unha actividade posterior ou que pode ser útil pois, para unha aplicación posterior, simplemente guardando esa capa de tinta sobre o elemento co que estábamos traballando. Imaginemos, por exemplo, esta imaxe. Estamos traballando sobre unha imaxe e vamos a querer bueno, pois, remarcar determinados aspectos desa imaxe que consideramos que son de especial relevancia. Pola razón que fora, se desexáramos que esos elementos ou formaran parte das nosas próximas presentacións ou que puderan integrar unha actividade posterior, premendo co botón dereitos en calquer punto desa capa de tinta, podríamos pasar a guardar esa capa de tinta xunto con a información que nese caso estamos vendo sobre o escritorio. Vamos a verlo. Se prememos en guardar tinta, o que vai suceder é que vamos a abrir a aplicación Smart Notebook. Debería suceder agora. Aquí está. E veremos que o que temos agora é justamente a imaxe do que estábamos traballando xunto coa capa de tinta superposta ela mesma. De forma que, bueno, agora podríamos seguir traballando sobre esa capa de tinta, pero xa non como capa de tinta en sí, sino como sobre unha imaxe sobre a que podemos realizar unha serie de modificacións importantes e, por tanto, bueno, pues podemos integrala posteriormente nunha lista de notas ou de páxinas para configurar unha presentación en definitiva. Estas opcións de traballo coa capa de tinta e co Smart Notebook, bueno, será un obxecto de estudo máis detallado nun próximo vídeo tutorial. Finalmente, simplemente ver un poquinho como podemos personalizar a barra de ferramentas flotante. Calquer elemento calquer ferramenta que este na barra de ferramentas flotante pode se eliminar simplemente picando sobre o mesmo e arrastrando fora da barra de ferramentas, e pode se engadir da mesma forma, seleccionando do listado que nos ofrece e mantendo premido o botón esquerdo do rato, soltalo cando teñamos sobre a barra de ferramentas flotante. Comentarvos así de forma moi rápida simplemente algunhas ferramentas que, bueno, pues son un poquinho máis curiosas, como o reflector ou a sombra de pantalla, e con isto simplemente animarvos a que, bueno, que xoguedes un poquinho con estas ferramentas e vexades un pouco a súa utilidade. Vamos, por exemplo, con esta, non? Co reflector. Vexamos agora, por exemplo, esta presentación. Si estuviéramos traballando, imaginadvos, sobre unha imaxe como pode ser esta, o reflector que nos permite, bueno, pois chamar a atención, focalizar a atención sobre partes concretas dunha imaxe. É dicir, como vedes, situándome sobre o que é o reflector, podo ir desplazando o foco por diferentes puntos da imaxe e podo, bueno, pois ir descubrindo ou ir presentando a mesma de forma paulatina e de forma ou seguindo un determinado orde ou criterio. Esa forma é personalizable, pode ser en forma rectángulo, pero tamén pode ser en forma elíptica e modificable tamén, non solamente en tamaño. Finalmente, simplemente para poder abandonar esta forma, solamente debemos de premer en sair. E outra ferramenta que vai ser moi interesante
e a de sombra en pantalla. Premendo en sombra en pantalla, o que temos é unha especie de cortina que podemos ir descendendo ou ascendendo para ir mostrando paulatinamente e de forma, bueno, un determinado orde, ir mostrando a información que temos guardada no noso escritorio, non? Suele ser útil, sobre todo cando estamos realizando actividades onde a solución se vai mostrando de forma paulatina a medida que se avanza nesa actividade, non? Para sair desta ferramenta somente debemos de premer a aspa que está situada no marxe dereito. Bueno, pois nada máis, hasta aquí un pouco que é a barra de ferramentas flotante e animarvos a que a coñezades máis en profundidade.